La campaña electoral, plagada de bulos, insultos y trampas de la derecha en Galicia, termina con el Partido Popular mostrando su cara más fascista. El presidente del partido norense, José Luis Baltar, se ha referido a la vida personal de uno de los candidatos a la Xunta, el líder nacionalista Anxo Quintana. Baltar ha llegado a insinuar que Quintana es un maltratador y se ha referido también al consejero de Medio Ambiente y cabeza de la lista del Partido Socialista Gallego por Ourense, Manuel Vázquez, llamándole maricón, sinvergüenza y miserable. O señor Feijóo está facendo a campaña máis sucia e máis rastrera que se leva recordado na historia política deste país. A mentira, a difamación e agora tamén os paparazzi. Por inventar, hasta inventan accidentes de tráfico, co intento de desmobilizar un acto como este. Hasta onde quere chegar, señor Feijóo? Que Galiza que usted quere? A Galiza dos paparazzis, da mentira, da difamación, da suciedade, da transversación. Esa é a Galiza que quere o Partido Popular e a que está enseñando nesta campaña. Por que en vez de tanto paparazzi, tanta mentira e tanta difamación, ven vostede a debatir conmigo, cara a cara, como se fai en democracia? Aí lle dou as explicacións que vostede queira dar. Temos un medio de comunicación esperándonos para debatir. Os tres, ou vostede e eu só, a súa disposición. Quere explicacións? Veña ao debate. Ali onde eu lle vou pedir as explicacións por esta campaña sucia, as explicacións polos casos de corrupción no que vostede e o seu partido están inmersos, as explicacións por ter a Galiza no atraso, esas explicacións que vostede ten que dar. E eu pídolle que sea demócrata, que non teña cobardía política e que asista ao debate, que é o que quere a sociedade galega. Ten colocado cartéis anónimos encima da propaganda dos outros partidos, ten vertido bulos, ten chegado dirixentes do Partido Popular a ataques á vida persoal con difamacións e mentiras intolerables. Esta é a campaña que está facendo o Partido Popular e a minha campaña importame pouco, e importame pouco que teñan grandes altavoces, importame pouco, non me van a doblar. O que pretenden non é un ataque a min, o que pretenden é un ataque á Galiza emerxente. Esa é a Galiza que queren atacar e esa é a Galiza que eu quero, a Galiza do futuro, a Galiza da liberdade, a Galiza da democracia. E prepararos, que daqui o día haberá máis, seguro. Pero se os inventan un accidente de tráfico para que a xente non veña a este acto, sería bo que o señor Feijóo dedicárase ao que se ten que dedicar, a debatir. Hai un medio de comunicación que nos ten proposto un debate. Eu xa o teño aceptado, que non desaproveita a oportunidade, porque senón o que vai demostrar é que é un cobarde político, que se dedica únicamente a mentira e a difamación. E con eso tamén explica o país que quere, un país de oscuridade, un país de mentira. E os galegos e as galegas non queren eso. Todo isto que está facendo só vai servir para que o señor Feijóo teña un inmenso castigo o próximo día 1. Estou convencido dela, ademais.